Entramos na escola infantil de Lamas, no concello de Moraña, xusto a hora da merenda e a piques de saír xogar ao patio. Nesta unitaria hai 6 nenos e nenas, dos que varios van marchar ao rematar este curso. Así que o problema está de cara ao ano que ven. Faltan 2 pequenos para chegar ao mínimo preciso para estar aberta. Temos 6 alumnos este ano, pero 4 marchan en xuño para a primaria, entón quedamos só con 2. Temos 2 nenas para entrar, que son irmás dos que marcha, pero faltaríannos 2 nenos máis e non conseguimos atopar. A situación é especialmente delicada porque o prazo para matricular a rapazada remata este xoves. A mestra fai un chamamento ás familias para que aposten por este centro. Estamos niso, pero está sendo moi difícil. E se fora pois un ao mellor aínda, pero faltan os 2. Entón, nada, a ver, a esperanza aínda a mantemos, o prazo acaba agora o día 20, o xoves, pero, bueno, sempre hai un pequeno prazo para eso, as familias que en último momento pois se nos queiran matricular. Noelia recoñece que este tipo de centros teñen algunhas desvantaxes, pero pola contra pon en valor o modelo educativo que aquí se imparte, adaptado ás necesidades de cada neno, próximo e apegado á contorna. É un mundo totalmente distinto, aquí é contacto diario, participan moitísimo as familias, están moi involucradas, temos moi en conta a contorna, a ver, temos un patio aquí diante este que vedes, xenial, é un patio traseiro espectacular, todo verde, aproveitamos o tempo, cando o tempo permite, aproveitamos para estar fora e facer actividades ao aire libre. A rapazada dá boa conta do ben que o pasan neste espazo, entre eles hai unanimidade en que o mellor de vir a esta unitaria é poder xogar ao aire libre. Gústame xogar fora, a peluquería. Ir al patio. Sí, e que facedes no patio? Jugar. Jugar en el patio. ¿Por qué? Porque me divierto moito. Me gusta más estar en el patio. ¿Por qué? Porque hai muchos juguetes. Xogamos a moitas cousas. Pero aquí o apego á contorna vai moito máis alá. Por exemplo, estes días están descubrindo os segredos do concello de Moraña. Pintaron un mapa coas parroquias e tamén o escudo municipal. E hoxe estiveron traballando na fabricación duns menires. Estamos facendo un proxecto sobre Moraña, non? Coñecer pois a nosa aldea, pero tamén o concello en xeral. Esta semana comezamos coa arte rupestre en Moraña, que tamén hai moito. Entón comezamos co menhir da Lapa, de Gargantáns. Estábamos facendo agora unha réplica en pasta de modelar, cada un o seu propio menhir. Logo de crear o seu propio menhir, a rapazada encargouse de limpalo todo. Logo volvemos ao patio, onde teñe moito que facer recollendo as follas que caeron co vento estes días. Noelia, a mestra, aproveita para reflexionar sobre as experiencias que poden vivir aquí os pequenos fronte un colexo grande. Tamén a importancia que teñen aquí as familias. Veñen a traerchos para hasta falar un ratiño á mañá, pois mira, o neno hoxe pasou un pouquiño de mala noite, a ver como estás. O contacto é todo moito máis habitual. Noelia leva 3 anos nesta unitaria. Antes estivo na de San Lourenzo, tamén en Moraña, que logrou non pechar matriculando ali a súa filla. Logo de salvar aquel cole, vai no intentar con este que, cousas da vida, é a primeira vez na súa historia que se atopa nesta situación.